tempos que veñen son tempos duros. A caverna mediática leva tronando toda esta última semana, aínda hoxe atronaba novamente, tratando de sobredimensionar uns feitos que aconteceron no xulgado de Compostela o domingo, tratando de sobredimensionalos para, máis unha vez, procesar a compañeiros, a militantes independentistas, para tratar de escarmentalos polo seu compromiso, pola súa solidariedade cos presos, escarmentalos polo simple feito, alén deste, de ser persoas con coherencia, de ser persoas con compromiso e de ser persoas solidarias. A caverna mediática atrona, e atrona preparando as bases, abonando futuras operacións represivas contra o independentismo galego. Dende a plataforma Que Volten a Casa saudamos a Xurxo Rodríguez e Óscar Sánchez e amosamos a nosa profunda satisfacción e alegría de velos de novo aquí entre nós e de volta na casa. Este é un acto de recoñecemento e celebración da súa liberdade, mas non imos deixar pasar esta ocasión sen lembrar e denunciar o alonxamento da nosa terra no seu encarceramento, as restriccións permanentes nas súas comunicacións, o acoso, a chantaxe de xuíces, as ameazas e a vulneración xeral dos seus direitos básicos. As prisións españolas encerran agora mesmo a 3 independentistas galegos. Queremos amosar o noso apoio e solidariedade ao Xío Caamaño Santiso, actualmente dispersado na cadea de Palencia, e a Xosé Manuel Sánchez e Santiago Vigo, que foron detidos recentemente e agora se atopan na prisión de Teixeiro. Denunciamos a actitude que está a manter a dirección deste centro con Santi e Xosé, que se atopan en réxime de illamento de maneira permanente por reivindicaren o dereito a dispor dunha celda individual como recoñece a propia legislación penitenciaria española. Óscar, Xurxo, benvindos á terra. Uxío, Santi, Xosé, liberdade. E as palabras, bueno, son facilmente manipulables, non? Acosar a xente, impedir manifestacións, concentracións, facer actuacións arbitrarias, aplicar o medo como ferramenta persuasiva, tal, iso é terrorismo. Eles manipulan as palabras, pero certo. As palabras son manipulables, se poden modificar os seus significados, o que non se pode manipular son os factos. A historia que estamos a viver, pois non é unha continuación de séculos de resistencia e de insumisión fronte a poderes que o único que empregan son as ferramentas estas do medo, do terror. Non debemos de caer no medo, son moitos anos de resistencia, de ter que aguantar estas arbitrariedades, a criminalización, e nada, animarvos a todos a non ceder ante as presións estas. Nada, unha aperta moi grande a polos dous, e estou bastante contento de que estades na casa. Dicirvos que para min é un orgullo estaros aquí con todas e todos vos, agradecervos toda a vosa labor que realizaxedes nas detencións, toda a vosa solidariedade. Por último, dicer que a represión non nos asusta nin intimida, todo o contrario, danos máis valentía para continuar. Con cada porrazo, detención, encadellamento ou tortura, o povo galego está máis vivo que nunca, e berra. Viva a Galización e socialista! Viva! Desme disculpar por estar algo nervioso. A verdade é que nunca he visto tanta xente mirando para min. E bueno, quería vos agradecer a todos. ¡Grande, Óscar! Quería vos agradecer a todos o apoio que nos brindaste desde o principio. A verdade que é algo que... ¡Óscar! ¡Xurxo! ¡Te estamos orgullosos! ¡Óscar! ¡Xurxo!